O meu soño por cumplir sería ter unha casa dunha planta sola, para non ter que estar eu na planta baixa e meus pais na planta de arriba. Poder estar todos na mesma planta. A ver, a mí gustaríame ser maestra, pero non podo. Non podo estar cos nenos pequenos. Entonces, pois non sei, a verdad, onde me vai reparar o futuro? O meu sonho por cumprir é que me gustaría fazer um curso por militares. Que eu penso que não vou morrer sem fazer um. Teño o de poder operarme o da vista, que por hora non hai, e poder conducir. Porque todos os da miña idade teñen coche. E daquela envidiame un pouco. Un viaje a Japón, que é o meu destino aí preferido, é vivir solito nunha casa con Jessie, e pouco máis, con eso xa me dou nun canto dos dentes.